Pouco máis de 2 semanas despois, Cambados di adeus ao nivel máximo de restricións. O seu paso a nivel alto tradúcese na fin do peche perimetral e na supresión do toque de queda. Era unha noticia moi esperada aquí no Concello de Cambados. Nos xa tivemos moitos peches perimetrais e a verdade é que sabemos todas as consecuencias negativas que eso pode traer, aínda que sabemos que é unha medida moi eficaz para poder reducir o número de casos activos, e así o podemos comprobar unha vez máis, non? Como se reduciron notablemente ese número de casos activos. Na localidade hai hoxe 57 casos, 3 máis ca onte. A cifra dista xa moito daqueles 95 casos que se chegaron a rexistrar hai tan só unha semana. Bueno, eu creo que o balance en xeral é positivo porque a cidadanía respondeu e por eso pois conseguimos baixar tan drásticamente en tan poucos días. Hai que lembrar que son 35 casos que baixamos en só 3 días, non? E bueno, a pesar de que hoxe tuvemos un pequeno repunte de 3 casos, confiamos en que a tendencia se manteña. O cambio do nivel implica tamén que a hostalería poderá servir en terraza cunha capacidade do 50%, un alivio que tamén agradece o comercio local. Para todo o comercio e, sobre todo, xa digo, principalmente para todo o sector hosteleiro, é unha moi boa nota, unha moi boa nova, aínda que sabemos que este nivel non é precisamente o máis beneficioso para a hostelería, posto que solamente permite ter persoas no exterior, nas terrazas, e evidentemente non todos os hosteleiros dispoñen dese espazo. O paso a nivel alto implica tamén a volta a certa normalidade de servizos como a biblioteca ou os espazos culturais. A biblioteca vai volver a abrir o luns con normalidade, non? Que as restriccións que nos implica pois estar neste nivel medio alto, pero bueno, intentaremos recuperar a normalidade. Os museos tamén van a abrir xa, o Museo Torrado xa vai abrir mañán, e pouco a pouco pois tamén iremos abrindo pois centros culturais e todo o que ten que ver ca actividade do Concello. Sobre as actividades programadas ao longo de todo o mes co Gallo das Letras Galegas, o Concello confía en poder reprogramar en vindeiras datas o maior número de actuacións posibles.